Gracias, moi bons días a todas e a todos. Gracias por estar aí. Imos a comenzar primeiro cos temas da Xunta de Goberno. Aprobouse e douse licencia para a fase novena da extensión da fibra óptica na cidade histórica. Básicamente vai orientada tamén a Plaza do Obradoiro, Rúa do Franco, Fonseca e Plaza de Fonseca, e tamén a Rúa de San Pedro. Rúa de San Pedro, Rúa do Rosario, Rúa da Carricova, Rúa de Bonaval, Costiña do Monte, Belvís, Virxe da Cerca, Trompas e Tafona. Bueno, con isto estáse completando a expansión da fibra óptica, non xa no antigo perímetro amurallado, sino, como vedes, o grosso desta actuación se produce xa fora do antigo perímetro amurallado. Por lo tanto, debemos reconocer que está avanzando con gran decisión e que previsiblemente para este brao, para principios de brao, todo o casco histórico dispoña do servicio de fibra óptica. Tamén se deron licencia, entre outras, para a restauración da cuberta da Campela da Comunión na Catedral, para algunhas vivendas unifamiliares que están figurando no resumen. Tamén se dou conta da cesión por parte da Xunta de Galicia da estación de autobuses que forma parte da intermodal e se adoptou o acordo de encargar de Atusa a súa xestión. A tal efecto, esperemos que para o próximo luns poida vir a proposta concreta de encargo de xestión cos términos económicos legales do contido dese encargo de xestión, que incluye a estación de autobuses e que incluye tamén, como é lógico, a pasarela. Aceptase unha subvención da Xunta para a posta en marcha de un programa de creación de emprego baixo o epígrafe Santiago E.2. Terá un importe total de 270.000 euros, dos cales 230.000 será a aportación da Xunta e algo máis de 40.000 a aportación do Concello. Tamén se acorda a prórroga da xestión de Xade hasta o día 19 de maio de 2022 por un ano. Convalídanse diferentes facturas. Tamén se comunica que algúns beneficiarios de axudas da restauración e hospedaxe renuncian a esas axudas. Traspasos de casetas na Plaza de Abastos. Cecais salientaría dous temas que se aprobaron por urxencia. Por un lado, se inicia o procedimento para a contratación do diseño e execución dos fogos do Apóstolo. Sale a licitación por un importe de 290.000 euros. E tamén se adopta o acordo de adquirir o 31% das accións da empresa Uninova. Ata agora, a Universidade era a propietaria do 51% e o Concello do 49%, e a partir de agora o Concello será propietario do 80% de Uninova e a Universidade do 20% restante. Por lo tanto, seguirá sendo unha sociedade compartida entre o Concello e a Universidade, pero en términos cuantitativamente distintos. Isto foi o que dou de sí pois a Xunta de Goberno. En outro orden de cousas, tal como é previsible, esta semana intentaremos, se é posible, pechar algún acordo sobre o reparto de remanentes. Se eso non é posible, o Goberno terá que formular unha proposta que se levaría a pleno presumiblemente o día 29. Obviamente, se fora así, pois
dependería do pleno a súa aprobación en esos términos ou en outros. Por lo tanto, pero non temos moito máis marxen de tempo, porque por parte dos sectores sociales se nos urxe a que saquemos a convocatoria. De feito, o compromiso que tiñamos era sacala na primeira quincena deste mes. Non foi posible cumplilo precisamente por a falta de acordo, pero para garantir que o poidamos cumplir a finales deste mes, a nosa última oportunidade sería o pleno do día 29. Pero os plazos legales que está establecido o Reglamento Orgánico do Concello de Santiago nos obligan que para que se aprobe o 29 ten que ir a Comisión Informativa o 26 e esa Comisión Informativa ten que ser convocada o día 19, porque ten que ser convocada con 5 días hábiles de antelación. Isto quere decir que nos deixa esta semana para intentar pechar un acordo e para recabar todos os informes técnicos e económicos que lóxicamente deben acompañar a adopción do acordo. É dicir, que estamos un pouco cos plazos demasiado enriba, non temos un excesivo marxen de tempo, e tampouco tiñamos antes, porque o remanente está resolto pola intervención municipal o día 31 de marzo, que é o plazo legal que ten hasta o 31 de marzo, e, por tanto, temos este mes de abril para resolver esa cuestión. Nos hubiera gustado que fora inmediatamente, pero, desgraciadamente, as propias circunstancias de que a disponibilidade remanente é inferior a previsións inicialmente manexadas, parece ser que están dificultando ese posible acordo e, polo tanto, imos a intentalo, se é posible ben, se non é posible, pois teremos que leválo ao pleno para que o pleno sea o que decida sobre esta cuestión, porque este é un tema que é competencia plenaria. Non sei se hai algunha pregunta máis sobre algunha cuestión. Non exactamente, me dá a impresión, polo que estou vendo aquí, de confirmaremos este dato despois a Marga, pero pola denominación que ten, o vexo máis vinculado a materia de preparación en materia informática. Con todo, co fin de evitar algún error, porque ao mellor como consecuencia do título podo equivocarme, pero a min incluso o título santiago.com me dá a impresión de que vai máis en materia informática, pero lle facilitamos esa información dentro de uns minutos. A contratación dos juegos del apóstol Sí. Hombre, xa me gustaría saber, pero non o sabemos ainda. Ora que se inicia un procedimento, ten que salir a licitación, as empresas terán que presentarse a proposta, imos un pouco xustos de tempo, hai que decilo. Como sempre, os fogos do apóstolo sempre se acaban resolvendo a uña de cabalo. Hai temas que non conseguimos que cambien. O tema do remanente sobre negar proponía que esa terá sido esta semana que teña que ver máis con cuestións técnicas, é dicir, que se decidan que obras poden ir que obras non sei se o equipo de non demasiado, porque hai xa acordos adotados e nós somos partidarios de manter os acordos adotados. En aquel momento esos acordos non contaron co apoio do BNG, pero foron adotados polo Pleno na sesión do 17 de novembro. Non houbo tempo material de sacar esas obras a licitación porque desde o día 31 de decembro por parte da intervención se bloqueou o procedimento de contratación hasta tanto non estuvera aprobada a liquidación do ano anterior, é dicir, que do 1 de xaneiro a 31 de marzo estuveron bloqueados e agora de novo se volve a reabrir o procedimento de contratación. Por tanto, non estamos demasiado a disposición, si ben é certo
que poidera haber algún tema puntual que se con eso arregláramos algo, pois o mellor poderíamos facer concesións en ese tema puntual. Pero con carácter xeral, as actuacións son actuacións absolutamente necesarias. Eu non me imagino deixar a Avenida de Asturias como está, que, por exemplo, foron dos temas que no seu día o Bloque non quería, porque lle parecía un exceso. Os programas de asfaltos, que eran outros que o Bloque non lle parecían ben, nós non nos imaginamos deixarlos fora, porque o non facer os programas de asfaltos quere decir que as rúas van a estar cheas de baches, e desde logo me parece que non se vai a responsabilizar ninguén de esa circunstancia. Por lo tanto, por poñer un exemplo, outra das obras que estou pensando era o convertir o campo de herba artificial de San Lázaro. Hai que cambiar a herba artificial, están moi malas condicións, hai un risco real para os rapaces que están xogando en ese campo de que ter un accidente. De feito, probablemente, se non acometemos a obra, teríamos o mellor que estudiar incluso o posible peche da instalación. Quero dicir que son actuacións que non son actuacións que sean indoloras ou prescindir delas. Outra é, por exemplo, o acondicionamento da Rúa do Hórreo para dar encaixe. Hai un programa de eliminación de barreiras arquitectónicas, hai toda unha serie de actuacións que na súa inmensa maioría, primeiro, non hai ninguna razón que justifique o deixar de facelas, e, en segundo lugar, o deixar de facelas tería consecuencias negativas importantes para sectores sociales, non? Por lo tanto, pode ser, pero ao ser unha cuestión presupostaria, o seu marxe non é o seu marxe é un pouco complicado. O que sí pode pasar perfectamente é que non se aprobe a proposta do goberno ou que esa proposta sea enmendada. Eso sí pode pasar, pero a min eso non gustándome, evidentemente, me parece que é un tema que podía estar dentro das reglas da lógica normal. Cantas obras son as comprometidas? Deben ser unhas 14 ou 15, ahora mesmo non teño o listado, son basicamente obras. Hai algunha cuestión que é algún contrato de suministros que nós aí o mellor non faríamos casus belli se ese tema se plantexa o seu cambio. Pero no que é propiamente de obras, a verdade é que non vexo ninguna que fora unha obra prescindible. Pero vostede cree que unha das cuestións que se vai ao BNG se todas as obras van a poder facerse antes de final de ano? Vostede cree que... Aí temos que traballar todos, e eu creo que sí, porque son todas obras que teñen unha característica común. Todas teñen xa proxecto redactado e aprobado, que é un elemento esencial para que as obras poidan salir adiante. Teñen proxecto redactado e aprobado. Estas teñen todas xa proxecto redactado e aprobado. Bueno, hai dúas que debe ser aprobado, que en concreto son os asfaltos e o do frente do Hórreo, pero que eu espero que isto quede resolto, non sei se entre esta semana e a semana que ven. Cales son os pasos seguintes? Unha vez que está o proxecto presentado, o sea, redactado e aprobado? Aprobar o prego de condicións e sacar a licitación. Isto tanto normalmente suele levar. Espero que pouco, porque se tarda moito, efectivamente, os plazos se nos botan enriba, e claro, hai un albur que nós non sabemos, que é se a final de ano se dará prórroga ou non. Teóricamente estas obras teñen que estar rematadas antes do 31 de decembro. En principio son todas obras executables en este plazo. Pregunta Paula da COPE, quería saber que se les vai intentar a hoxe os comerciantes. Estupendo, pois que faga esa pregunta despois da reunión.
porque non me parecería nada correcto que se tuveran que informar a través dun medio de comunicación. Temos a reunión a unha, despois da reunión informaremos. Básicamente, o que se vai facer é poñer no seu coñecemento en que situación estamos e tamén un pouco pedirlles cal é o seu criterio ou a súa opinión, que eu estou convencido de que será coincidente co do goberno municipal, de que é urxente sacar a convocatoria de axudas, e despois empezaremos a abordar, espero que podamos abordar, non estou seguro de que se está rematado ou non, cales poden ser as bases para a nova convocatoria de axudas. A de verán, non? Que? A de verán. Non, a de ahora, a de ahora. Tamén pregunta sobre outros temas. Os vecinos de Pelames están moi preocupados por unha nova ocupación e os problemas de convivencia na zona. Como está a actuar o Concello? Todos estamos preocupados, pero os veciños de Pelamios, igual que nós, e eles xa teñen unha experiencia, saben primeiro que quen ten que denunciar a ocupación é o propietario. O Concello non é administración, non é persona xurídica legitimada para denunciar unha ocupación de un ben de titularidade privada. Ten que ser o propietario privado. E corresponde ao xuez o ordenar o desaloxo dunha ocupación. Non é un tema que pode ordenar nin o Concello nin a propia policía. E o que si lle podo decir é que todo o fin de semana estuvemos pendientes dese caso, que a Policía Local estuvo pendiente, a Policía Nacional tamén, o concelleiro Gonzalo Muñoz tamén, e eu espero que ese tema se resolva. Hai un problema importante que temos en Santiago e que nos está complicando moito a vida coas ocupacións e coas órdenes de desaloxo, e é que os xuíces ditan unha orden de desaloxo con carácter cautelar nas primeiras 24 horas cando se trata dunha vivenda habitual. Cando se trata de vivendas que non están habitadas ou que non constituyen domicilio habitual, os xuíces son máis reacios. Pero, bueno, é verdad que cando a denuncia se presenta nas primeiras 24 horas é máis fácil que o xuíz ordene o votalos que si se tardan 72 horas. Se se tardan 72 horas e a vivenda non constituye domicilio habitual de ninguén, normalmente pasa a procedimento ordinario. Si se denuncia nas primeiras 24 horas e desde logo en todos os casos donde hai consta como domicilio habitual, o normal é que o xuez dite unha orden, unha medida cautelar de desaloxo da vivenda. Pero é o xuez que ten que, sea como medida cautelar ou sea como resolución, e o xuez non é nin a policía nin o alcalde, e moito menos o alcalde. Pero vostede considera que hai un problema de ocupación en Santiago? Cantas vivendas ocupas hai? Non sei se sabe. Ahora mesmo non o sei, porque é unha cifra cambiante, probablemente non pase moito de 10 ou 12. É dicir, numéricamente non son cifras enormes, pero é verdad que xeneran unha certa alarma, sobre todo porque en determinados casos se ten detectado actividades que xeneran moitos problemas e moita conflictividade con relación aos vecinos. É dicir, máis que o problema de número, é o problema das cousas que pasan. Se fora polo problema de número, diríamos, a vivenda ten propietario, por tanto, é un problema entre o ocupante e o propietario. Pero está sendo un problema social, porque moitas veces en esas vivendas se desenvolven actividades que ou eso perciben así os veciños, que son incompatibles coa tranquilidade da veciñanza. Por tanto, o que podía ser un problema estritamente particular se convirte en un problema de carácter social. Pero, volvo a repetir, desde o punto de vista legal, a cuestión está clara dentro que o ordenamento xurídico español
cando se contrapoñen dous dereitos, que son o dereito á vivenda e o dereito da propiedade, tende a priorizar e a facer prevalecer o dereito á vivenda sobre o dereito de propiedade. Por lo tanto, se unha vivenda, se esa vivenda constituye domicilio habitual, en todos os casos que eu coñezo, en moi poucas horas o xuez ordena o desaloxo. Que se denuncian 24 horas a ocupación, xa hai de todo. Hai casos nos que o xuez ordena a medida cautelar do desaloxo, hai algúns casos que coñezo que non ordenou. Que pasan varios días e non constituye domicilio habitual con carácter xeral, eso entra dentro do paquete de procedimentos judiciales e coa velocidade que avanza a xusticia española, eso garantiza entre 12 e 18 meses para que se dicte unha resolución. Que eso é normalmente co que xogan os ocupas, é dicir, eles buscan unha vivenda que non constituya domicilio habitual e, se é posible, en un sitio onde non estén moi atentos ou de onde haya varios heredeiros que non se poñen de acordo ou onde os propietarios vivan fora de Santiago, porque saben que se consiguen manterse 2, 3 días van a decir, non, isto é mi domicilio, e entón a tendencia do xuez é dicir, bueno, teño que estudiar o caso. Bueno, pois é un temor razonable. É un temor razonable. En todo caso, é evidente que hai moitas máis obras que facer que fondos disponibles hai. Por lo tanto, hai que establecer un orden de prioridades. Un dos temas dos que se está falando en este momento é que imos a facer unha convocatoria de axudas aos sectores económicos que probablemente ronde os 5 millóns de euros. Se vamos a destinar 5 millóns de euros en axudas, en outras épocas esos 5 millóns de euros irían para obras. Por lo tanto, imos a ter 5 millóns de euros menos para obras. Pero o criterio xeral da sociedade que ahora mismo a prioridade é apoiar aqueles sectores económicos e sociales que están sufrindo un maior impacto da crisis. Por lo tanto, o reforzo do gasto vai á área social por un lado e vai ao apoio aos sectores económicos. Eu poño un exemplo, as axudas a todos estes sectores hai 4 anos rondaban os 100 ou 100 e pico mil euros ao ano. Ahora mesmo estamos falando de 5 millóns na primeira convocatoria. E non é precisamente que vivamos anos tampouco de gran alegría presupostaria para o Concello. Pero claro, se temos que destinar moitos máis recursos para apoio aos sectores sociales desfavorecidos e moitísimos máis recursos para apoio aos sectores económicamente afectados. Estes días saltou a polémica, por exemplo, coa cultura. As axudas normales á cultura no Concello de Santiago estaban no entorno dos 45.000 euros anuales. Este ano están previstos 604.000, 454.000 por incorporación de remanentes, máis 150.000 no presuposto ordinario, é dicir, 13 veces máis. Sin embargo, temos queixas de que parece pouco. Bueno, pois é así. Bueno, no caso de comercio, pois eran 25.000 euros anuales. Este ano van a rebasar, podería asegurar os 2 millóns. E dices, oiga, pois é o que hai. É dicir, é o que hai, é a consecuencia do escenario no que estamos. Se as cousas van para un lado, non van para outro. Algo máis? Marga Mosteiro, que vai a caerse definitivamente da partida de remanentes? Que bien. Dilla Marga que en principio diríalle que nada. Se teño que precisar máis, direille que xa veremos. Cris, de Radio Nacional, que vai tratar esta tarde de veciñanza das Contiñas?
Mire, temos que aclararnos. En primeiro lugar, hai que evitar dramatismos. O Imelga está en Fontiñas. Eleva anos en Fontiñas. Concretamente está na planta cuarta dos xuzgados de Fontiñas. Eu non me lembro de ningunha crisis en Fontiñas co tema do Imelga. En segundo lugar, o Imelga é un servicio público moi importante para moitas personas ou para calquera de nós en un momento e en situacións determinadas. Debe estar perto dos xulgados, porque hai unha gran relación entre o Imelga, o Instituto de Medicina Legal traballa con relación aos propios xulgados. Eu creo que hai quen está intentando a río revolto ganancia de pescadores. Eu xa viví en esta situación en outro momento. O que pasa é que protagonizado por unha formación política distinta, que foi hai 11 anos no barrio do Castiñeiriño. Non sei se alguén se lembra dunha feroz campaña contra o centro do Proxecto Home. Campaña lamentable e terrible, que certamente tuvo consecuencias electorales, porque foi a primeira vez que eu mismo, como candidato do Partido Socialista, perdín as eleccións do Castiñeiriño. E o Proxecto Home leva, cantos anos leva funcionando? 10. Alguén se acorda de aquela campaña terrible? Os que temos experiencia. Pois o Imelga creo que pode ser algo parecido. Espero que non teña as mesmas consecuencias electorales, pero non teño ninguna dúbida de que dentro de uns anos o Imelga estará perfectamente integrado no barrio de Fontiñas como está a día de hoxe. Porque volvo a repetir que o Imelga está funcionando, se non me equivoco, na planta cuarta dos xuzgados de Fontiñas. As autoras, sí, en todo caso xa veremos o que está previsto, pero as autopsias en Santiago habitualmente se desenvolven nos hospitales, e tanto no provincial de Conxo como no hospital xeral, como no Chus, habitualmente se desenvolven aí, o cal non quere dicir que con carácter extraordinario se poida desenvolver algunha, pero con carácter habitual as autopsias se están a desenvolver en Conxo e no Chus, e que eu saiba non está previsto pechar esos servicios, ou polo menos non teño ninguna noticia deso. Hombre, son preguntas de difícil contestación. En primeiro lugar, barrios máis afectados, o sabe ela perfectamente igual que a min, que, en primeiro lugar, é rotatorio. Quero dicir, en un momento determinado, se produce un problema en un sitio, se resolve en ese, se vai trasladando a outro. Por lo tanto, básicamente na periferia do ensanche e da cidade histórica, e vai rodeando. Pode guardar relación coas vivendas sociales? Hombre, se a cada un dos que vai de ocupa se lle cede unha vivenda social gratuitamente, pois é posible que haya unha minoración dos ocupas, pero é evidente que tamén hai un fenómeno de ocupación que non está vinculado directamente ás vivendas sociales, sino que está vinculado a outros estilos de vida. Seguramente en algúns casos se resolvería, non cabe a menor duda, pero en outros non, porque forma parte dun estilo de vida, incluso dunha determinada ideoloxía. E, por certo, ahora mismo a cousa debe estar mitad e mitad. En calquer caso, volvo a repetir, non é que haya un número de ocupacións enorme, o que si hai unha certa alarma, e o que si hai
É que, pois, esa é a lei española, que en principio é bastante comprensible que poida ser así, que entre o dereito a vivenda e o dereito a propiedade prioriza o dereito á vivenda. O cal fai que moitas persoas pois que teñen as súas vivendas, por exemplo, o caso que nos ocupaba antes de Pelames é unha zona de abundancia de vivendas en régimen de aluguer, básicamente para estudiantes. Por lo tanto, hai persoas que legítimamente estuveron na emigración ou fixeron os aforros, compraron 2, 3 pisos ou apartamentos e agora os poñen en régimen de aluguer e se sinten indefensos, porque efectivamente no caso de ocupación, sobre todo se transcurren varios días desde que se denuncia, desde que se produce a ocupación hasta que se denuncia, a Administración de Xusticia entende que iso entra dentro do procedimento ordinario e os ocupas, pois efectivamente xocan con eso. Bueno, xa está. Moitas gracias a todas e a todos. Non hai ningún tema novo.